Ei, señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, vistes o máis cruel? Ter que estar de festa ata 6 porque te pille o toque de recoller. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é o Mal de Olho. Boa tarde, Maldeollers. Este é o episodio 9 da segunda temporada do vosso podcast galego e en galego de terror favorito. Eu son Pineda e estou como sempre con Miguel e con Churi. Hola, boas, que tal? Hoxe con vontade de morrer depois de, un pequeno accidente que tivemos. E que ben resumido na intro. En calquer caso, seguimos avante con, xa en época unha época especial, pois con especiais. E hoxe temos o primeiro especial do mes, que é Mal de Ollo 666 Mixtape, vale? Como... Pois, a idea surdiu de Churi. Sí, Churi cando, as veces recomenda videoclips. Entón, el preguntaba, pero ven os videoclips de puta madre. Ao final, surdiu a idea. Sí, eu comecei así, lembraba algún que outro, comecei a metelos en recomendación, Lembro que penso que o primeiro fora aquel de Sus, que era o de Jake Gyllenhaal, Sí. Está bastante ben. A partir de aí foi como, este outro, e ao final poste a rebuscar e tal, e hai uns cantos, Entón, lembro un día nun dos programas ti comentaches que igual sería boa idea un día facer un especial. Foi como, genial, porque tiña uns cantos aí na recámara, ademais. Sí, que realmente os videoclips hai algúns que están curradísimos, que son, algúns teñen un montón de presuposto, son como pequenas curtas, son curtas con música, musicadas, pero algúns son mellor que moitas películas por aí. Sí. Hai que decir que temos un total de 18 vídeos musicais. Igual pola semana estaría ben ir subindo as redes e tal para a xente ver. E entre eles non están algúns famosos porque, priorizamos un pouco máis descoñecidos, non tan... Xa non está o Thriller de Michael Jackson, Si, eu sí que recurren a algúns clásicos, pero clásicos para mí, e que non quizáis para... Sí, tamén tiña un par de miticadas aí. Sí, quedou fora tamén a dos Los Fresones Rebeldes e tal, onde sae ese do Queixán. Pero ben, se gosta do programa, volumen 2. Volumen 2, a tralla aí. Pois, antes de entrar xa a comentar aí os vídeos, vamos falar, do comentario nesta ocasión, porque só temos un nas redes sociais, neste caso en iVoox e o Dilo, que sempre nos comenta cada programa, últimamente comentan todos. Di o seguinte: boas, tenebrosos, gosto moito cando dentro da grande selección de títulos de Mal de Ollo tracedes un diálogo. Eu Tenebrai xa o vira no seu momento e revisiteino para esta ocasión. Como comentades no programa, non é tampouco dos meus favoritos, mas é un bon exemplo do que poderíamos entender por diálogo.
Podería destacar moitas cousas, mas acho que vos xa falaches de todo moi ben. Así que só destacar o temón mal de Oller que soa o inicio do filme e durante o famoso plano secuencia. É prácticamente o mellor do filme, vamos. Sí. Pois, para mí é un dos puntos fortes do filme. Desviando un pouco do tema, salientar a actriz Asia Argento, ela soa daría para un programa. O sea, punto. Non estaba pronunciando ben. Destacar a Asia Argento, que ela soa daría para un programa. Entón, o dilo cundelle os diálogos. Sí. Sí, me parece. Pero, bueno, Tenebrae, polo que se ve, non é o seu tal. Tampouco se moi. Unha das cousas que máis me quedou de ela, o sea, Asia Argento, máis me quedou dela sempre, é que na maioría dos filmes do seu pai nos que ela aparece, por non dicir en todos, sae espida e fornicando. Iso xa comentamos aquí. Sí, o comentamos, sí. Sí, que ademais a cuestión é que hai nun documentario, penso que bueno, un documentario do pai, sobre o pai, ¿no? Sobre a obra de Darío Argento, que lle preguntan se cree que os filmes do pai reflicten un pouco a relación coa súa mãe, con Daria Nicolodi, porque en casi todos aparece ela morre, vale? O sea, sempre e entón día se Argento, espero que non teña nada que ver, porque nos filmes do meu pai a mí xa me violaron repetidas ocasións, sabes? Pois sí, curioso. Sempre me pareceu algo perverso, aínda que o mellor son eu que non valo para ser actor. É perverso. O que os italianos teñen a mentalidade liberal dos suecos que te convidan a sauna con toda a súa familia. Sexa o que for, imaginarme a Darío exercendo como director de actores nesas situacións é cuando menos curioso. Despídome sen comentar nenhum vídeo de terror porque agora non me ven a meter ningún, salvo Thriller, Michael Jackson, e algún de Slipknot ou Marilyn Manson, que de seguro con ese xa contabades. Pois nada, abrazo, como sempre, valoramos moito tal, e pois tampouco, non? O Marilyn Manson non está aí. Non, si que eu revisitei algúns fai moitísimos anos que xa non sigo nin beso nada, nin escoito nada de Marilyn Manson, e si que ten varios que son moi sinistros, moi... el aí como retorcido, maquillado, con sí, bueno, toda esta... Esa ten unha apariencia aí, sí, claro, toda esta parafernalia, bueno, pois eso, o que busca, vamos, que hai como performances artísticas moi tenebrosas. Ainda vin aí relativamente pouco un filme de Quentin Dupieux, non sei como se pronuncia, Quentin Dupieux, se chama Grown Ups, que aparece él pero sen parafernalia sinistra. E guau, vaya pintas, O sea, sí, tamén sai creo que nunha das últimas temporadas de Sons of Anarchy, Fillos de Anarquía, serie esta de Moteiros, aparecía aí tamén facendo de nazi na cárcere e tal, sí, con un aspecto moi diferente ao que... Tamén sai a Henry Rollins facendo de nazi, que como... Stephen King facendo como un papel como un señor lobo, o sea, que sí, que facía desaparecer os cadáveres. Facer un cadáver, ¿no? Eles se chaman Batman, de feito. Sí. E tamén aparecía Phil Anselmo, que é o cantante de Pantera, que tamén facendo nazi, facendo de un pouco que probablemente sexa. Bon, pois, se vos parece, facemos unha pequena pausa musical redundante no episodio de hoxe e xa nos metemos directamente a comentar os vídeos. It's only a movie. It's not funny. You were scared, weren't you? I wasn't that scared. You were scared.
Problem. Come on, I'll take you home. Bon, estamos novamente aquí, lembremos, programa 9, da segunda temporada de Mal de Ollo, e nesta ocasión non falamos de filmes, senón falamos de vídeos musicais. Sí, sí. Os videoclips, a historia, bueno, típica que se conta sempre, é que eso pois en Inglaterra, os Beatles chegou un momento, obviamente, como todos sabemos, que colleu unha fama tan grande que todas as televisións querían que fosen aos seus programas e non podían estar en todos. Entón, o que fixeron foi gravarse, enviar o vídeo e aí apareceron os videoclips. Supónse. Curioso. Sí, sí. Nada, pois eso agora o que comentábamos antes, agora é un arte propiamente dita. Moitos grandes directores inclusive están facendo videoclips cada pouco. Bueno, eso imos a pasar a comentar os primeiro. Vale. Con que abrimos? Damos entón a play, non? Vale. Vou comentando por arriba, non? Sí. Pois imos empezar con O Father, O Satan, O Son de un grupo de death metal polaco que se chama Behemoth. Son para min boísimos. É un probable futuro do mellor de Europa. Probablemente en poucos anos comecen a encabezar grandes festivais, inclusive están a tope. Eu tiven a oportunidade de veros en directo e son boísimos. É unha música moi interesante. Estamos a ver o videoclip no que, bueno, aparece unha figura aí cun sombreiro, unha pistola cun as, non? Sí, como que comeza un pouquiño a caña. Vamos a baixar un pouco, senón non se nos vai. Nada, si este vídeo sí que basase que hai moitos do palo destes grupos moi oscuros do death, do black, no que tiran moitísimos de imaxes perturbadoras en moita historia. Plan folk horror, non? Sí, isto non en concreto, pero sí. Isto vemos es un río usan unha especie de branco e negro, non? Vamos a ver. Un río cunha barca e un macho cabrío de pez. Folk horror total. Sí, agora a canción dase un tempiño en comezar
como os caneiros. Sí, sí, é verdade. Que estas son as típicas cancións que te molan a ti que duran 14 minutos e tal. Non tanto, pero sí que este grupo en concreto quería meter algo del polo que digo, porque que me flipoume cando os vin e parecenme boísimos. Agora vemos a un señor gritando, está encadeado como nun muro e cunha expresión bastante terrible, verdade? É bastante mal. É como un vampiro, non? Parece que como que comeza a quemarse ao mencer ou Sí, o sol, non? sí. Vemos como un corpo. Sabemos datos así de quen dirixiu esta historia? No, este creo que o produciu un grupo 13, creo que se chama, que é unha productora pequena que dedicase a facer vídeos aí deste palo, moi oscuretes e tal. Pouco máis, non é que sexa nada, a xente que aparece creo que non son os músicos, son actores. Son actores, sí, sí. Sí, te van a decir que eso, que fai como creo que 10 anos o cantante, guitarrista, que agora mismo non teño nome porque non encontro. Pasou unha leucemia. Claro, estudiou a piques de Palmar. De Palmar, sí. Por sorte, joder, mira, recuperou, fixeron este disco que non dixemos O Father, O Satan, O Son, pertence ao disco The Satanist, que xa, bueno, xa o título di todo. Sí, creo que Satán vai aparecer varias veces neste programa. Do 2014. Claro, estes tamén teñen en los directos esa parafernalia de ir como moi disfrazados, que parecen monstruos, aparte son 3 tipos como moi enormes, moi corpulentos, que van como disfrazados e tal. Nos directos tamén sírvense moito de músicos de cámara, porque as súas composicións teñen un certo punto de complexidade e precisan dun teclado de fondo. Sempre teñen aí, eles son 3 así como de base e logo van tirando. Agora estamos aí vendo, claro, unha muller así como ritos, sí, parece totalmente hai un pouco de ritos. Claro, vemos como que o que cante o tipo do sombreiro do principio, que lle falta un ollo, que tamén é bastante inquietante. Mas eso, hostia. Sí, é que a fotografía está moi coidada. Todas as que tuxeste tú, Miguel, son todas máis menos iguais, non? No, pero por favor, se traio Aerosmith tamén. Vale. Agora vemos un rapaz o que está vomitando, non sei. Sí, acaban de meterlle pois como un líquido na boca e o está botando a cámara lenta en riba dunha calaveira. Unha calaveira, non? Sí, a verdade que é moi... Sí, é folk horror aí, satanista. Sí. Si non, a fotografía... A fotografía está moi ben, sabe? Sí, o que non reparei é que durou bastante o tema. Son como... uns 8 minutos, non? 8:23, Bueno, hai uns señores con cabezas de animais, tipo... Belcebú. Sí, uns cornos aí. Mentre suxeita a cabeza do rapaz. Agora volvemos a ver o Anticristo, non? A pistola é un Anticristo. Sí, unha pistola. É unha pistola, ten un crucifixo en riba da pistola, é dicir, que forma parte da pistola, dun revólver. Agora vemos como unha especie de cura satánico. Hai naipes de hermano. Como que choran os ollos, sangue, aí todo unhas imaxes moi inquiedantes, todas. Fai todo moita referencia a ese tema do macho cabrío, os cornos, o satanismo, esta típica imaxinería. Moi ben.
O po este dos osos machucados, non? Si agora neste momento a canción está como o cantante facendo un speech, un discurso non cantado, máis ben hablado por enriba da música. O que che dicir da letra un pouco que sabemos desto. Satán é o meu señor, nada me falta. Vai do que credes que vai. Sí. O Father, o Satan, o Son. Son unha canción sobre amizades. Sí. Pero hai imaxes que son auténticos cadros, Sí. Sí, é que está... estéticamente... Sí, unha composición moi curiosa. Claro. Sí, esa música, bueno, tampouco... A estar comentando tampouco nos fixar tanto, pero... Que son moi bons. Bueno, sí, na miña opinión, temazo. Sí. Bueno, a ver, o vídeo está moi guai. Musicalmente non percebo moito deste estilo, pero bueno, non xa mal. Sí, pois. Acabo de concluir, está nel. Sí. Eso, máis como está concluindo cunha cámara lenta do cura este satánico aí, un humo que lle pasa por diante a cámara lenta. Sí, non, moi curioso, moi curioso. Sí. Depois ao final podemos facer unha votación, así, cual nos molou mal. Claro. Mas, como vídeo, xa non musicalmente. Vale. Bueno, pues pasamos a ti, Churi, creo, non? Pois sí, nesta ocasión o vídeo é... Bueno, non sei moi ben como se pronuncia o nome do artista, non? Dai, non? Que en realidad chamase Juan de Guilbon, é un músico francés. Aquí ten a colaboración de Egyptian Lover, que non sei tampouco quen é, supoño que é outro artista así electrónico e tal. Nada, aquí presenta unha especie de vídeo, no que vemos unha muller que se está preparando como para sair e tal. É visualmente moi curioso, no? Porque é unha... Como se fose croma, non? Cromas no corpo dela, non? E do paisano que aparece agora que o ve no bareto este. E nada, comeza un xogo de seducción. Todo con motivos aí animais, non? De fauna. Sí, como de fauna, como de documentario. Eu a primeira vez que o vin, cando ela está como peiteándose, deu unha impresión. Pero, hostia, pero... Ademais sempre como hai un predador e unha presa, non? Que bo. O sea, é unha metáfora, non? Digamos, todos os animaliños que aparecen. Aí. O que pensa cada un, claro. Unhas pambas jodendo. Que guai. Está curioso, sí. Sí, non é moito de medo, pero está guai. Sí, inquietante. Bueno, sí que ten aí un momento que poderíamos catalogalo aí, penso. Hai un plot twist, o que? Agora é ela, depredadora, non? O que? Claro, agora xa, vamos, chegaron a casa dela, non? E comezan aí a facelo. Nada, ves aí os pantalóns, hai un corderiño aí, non? Correndo. E finalmente, pois, hai un momento de... un mordis que... Vale. Sí, entendo que poda ser de medo isto. Danos a entender que quítalle o pene cos dentes. Sí. No, o croma nel, pois se ve un bosque que chega o outono, non? Como se vai collendo frío mentre vai morrendo. Que bo, O iso si, a música é unha electrónica como de fondo, non? Xa comeza o modo hater. A ver. Claro que eu viña... E aquí podemos ver como colle a esencia de Oscar. Vai coleccionando. Realmente é unha psycho-killer aí, moi rollo Under the Skin, por certo. Sí. Tamén para jalarlo. Lo que sea. E nada, xa se prepara para ir a pola súa seguinte presa. Sí, aí cargouse varios, non? Sí. Den de queer.
Estamos o realizador, parece ser. Sí, por lo que vin ten algún outro videoclip penso que con Katy Perry e outro con The Shoes, que eran os de o tema que falábamos de Jake Gyllenhaal con Jake Gyllenhaal, o protagonista. Sí. E nada, esto foi. Pois está bastante curioso. Mola moito. Visualmente é super Sí. original. Pero a música. Bueno, Bueno, era como un electrónico, un techno así. Sí. Moi rítmico, moi básico. chega a miña vez, pero non funciona o vídeo, non sei por qué. Sí, vamos, non me parecía tampouco un super temazo, pero o que vos digo, chamoume a atención sobre todo pues, visualmente. Bueno, pois vamos Sí, mola moito. co meu Slow Coda Valspeak. Slow Coda é o nome do grupo, Valspeak é o nome da canción. Slow Coda é unha banda indie e noise pop de 3 membros, sediada en Los Ángeles, ¿no? Teñen 3 EPs desde 2013, Nine Window, Dreamwalking e You Again, ¿no? Bueno, no vídeo seguimos unha actriz que vai bailando pola casa limpando tal, e no final ten un pequeno plot twist, ¿vale? Que dicir desto? O Travis Walking, o cantante letrista, ¿no? deste grupo, di que quería evocar imaxes dun pasado idílico adolescente e tal, que probablemente non existiu nunca, que só existiu na ficción, ¿no? E, bueno, o director é Gabriel Jones, o director do videoclip, e que foi concedido como unha especie de carta de amor para secuencias de limpeza nos filmes, ¿no? E que quería evocar un sentimento nostálxico, Sí, etc. é moi que risky business, non? Hai un momento Tom Cruise. Sí, bueno, aquí o que temos é Con máis seguridade. a todo isto, bueno, esta muller, actriz Chloe Goddard, ¿vale? Hai un momento que foi unha pausa porque chega un repartidor da pizza, ¿no? E nada, comentar que bueno, que hai unha mistura de dúas cousas. Por unha parte, a secuencia é prácticamente igual a The House of the Devil de The West, que hai unha secuencia parecida, e que é un filme que evoca tamén o terror dos anos 80, ¿no? E, por outro lado, está rodado como se fose unha obra de Mario Bava ou así, ¿no? Ou de Argento, incluso, ¿no? Iluminación non diexética, sabes? E nada, a mí o vídeo pareceme chulísimo. A canción non tanto igual, pero... A mí esa canción cabreame. O indie que non podo. Sí, pero o vídeo é espectacular, está moi guai. A mesa te vai dando pistas do que é o final, non sei se o viste. Sí, estou intrigado, a ver. Vai como recollendo cousas para limpar a casa. Sí. Está limpando e tal, bailando coa vasoira. As bailas. Sei que haberá que limpar aí. Claro. Que beso vir que... Se la utiliza con uns cascos, con unha cinta de casete, que o picheiro antes é o que quedas estranado no mundo actual dos teléfonos móviles. Pues agora, plot twist. Ajá. Nos achegamos ao final do vídeo. O sea, que moita sorpresa non vai ser tampouco. Ajá. A ver, quita un pedazo de coitelo. Coitelo enorme. Xa vemos unha mancha de sangue no chan. Aí está o... Ajá. Pues nada. Pois ten un rapaz nunha... E bueno, asegúrese de que está morto, vamos. Sí. Ensañas a coitelazos. Pois eso. Te fendo. Sí, en cada a gusto. Está moi ben a ambientación. Sí, está guai. Pois aquí aparece Homage for Satan. Homage for Satan é unha canción de Dayside, que o vídeo é un pequeno clásico dentro da música extrema. Estivo... Vexo que 28 días depois, máis ou menos, non? Sí, é unha invasión zombie con estes brutos tocando. Imos vendo eso nas rúas, pois
es un zombi que lle cae a sangue da boca. Isto este vídeo que ten que tamén vese moito o grupo tocando. Pero bueno, eso vimos como seguindo as aventuras e desventuras dun zombi. É un grupo tamén de un superclásico do metal. Este vídeo foi do 2006 nun álbum que era The Stench of Redemption. Vemos como o zombi vai infectando todo o mundo. Sí. Ya non só ese zombi o infectado. Bueno, vai a modo, ¿no? Camiñando, o sea, ten máis pinta de zombi clásico. Pero a estética sí que lembra eso, 28 días despois, o sea. Sí, agora vemos como un infectado ponlle un zombi ponlle unha man enriba a un vagabundo e convírtese automáticamente tamén en zombi. Agora sabemos varios zombis que se dirixen, por suposto, a unha igrexa. E que van facer a igrexa? Pois o cura sai correndo aí fodela todo o que poidan, claro. Este grupo eso tira moitísimo, son ritmos altísimos, ten os punteos das guitarras é unha cousa moi tola pola rapidez. Vemos como o doble bombo é tamén todo rapidísimo, e tamén unha característica moi grande é que a voz do tipo é moi profunda, é que se chama un gutural moi rasgado, como moi estilo Ripsoul, ¿no? Sí, como Ripsoul, no, Ripsoul é máis suave, creo. E, bueno, van dar caza aí o... Sí, van persiguindo. Están nunha rúa sen saída. Nada, o cura xa... Si, o zombi tomou o cura. E vai perseguindo hasta que o cura chegou a un beco sen saída, sí. Sen saída. Non ten moita gana de reunirse co creador. O Mage for Satan e tal, que a letra tamén de amor, ¿no? O homenaxe a Satán. Claro, o tema é eso de que agora o cura intenta defenderse cunha Biblia. Sí, bueno, pero xa está, eu creo que... pero danlle a volta a Biblia e fan o anticristo aí. Pois o cura acaba infectado e no momento de infectarse vese como dalle a volta a Biblia para que en vez de facer unha cruz cristiana normal vexamos nós unha cruz invertida que é como un símbolo satánico. E agora o cura está entre os zombis pregando a palabra de Satan. Pregando a palabra de Satan convertido en zombie. Satan é o meu pastor, nada me falta. E vamos todos así, parece que son un pouco cabreados. Todos convexos. Curas aí. Esto acaba en revolución, seguro. Bueno, música aí slow burning. Sí. Bueno, terminamos de verlo con a xente diante de ides, moi bo. Sí, estivo prohibido en Inglaterra e tal, sí, por eso. Vale, empezamos con unha máscara, isto é teu, non, Xuli? Sí, isto é Mark Lanegan's band, o tema é The Grave Diggers Song. E bueno, vemos que hai como unha especie de casa no campo, non? Que parece que tivo un pasado e como que esconde certos segredos e tal. Mark Lanegan coñecido porque era os líder da banda Screaming Trees, que foi das primeiras na escena grunge. Sin embargo non tivo o mesmo éxito que poderan ter despois Alice in Chains, Pearl Jam e grupos similares. E nada, bueno, eso, o vídeo está dirixido por Alistair Legrand, que polo que estiven vendo ten un par de filmes que non sei se vos coñeceredes. Clinical
de 2017, No, de Diabolical, de 2015. tampouco. Non. Sí, Clinical sí que vi, e Prevención, claramente, sí, unha porquería que fixo Netflix o ano pasado, hai 2 anos. Moito mellor o vídeo musical, que Clinical. E nada, eso, vemos que na casa, non? Pois, eso, oculta como segredos do pasado, e vemos como unha especie de flashbacks ou... Si todo grabado, cuadros, non? todo rodado así como en tons así como moi pálidos, ¿no? Si moi... Beige moi claros, ¿no? Peli de fantasmas, de casa encantada, gótico, aí... Sí, como tipo The Dark and the Wicked, unha movida así. Si, vemos que como que a cámara lenta, a maioría das imaxes. Vemos un tipo como totalmente con vendas tirado nunha cama, non? Como... rollo espiritismo, ¿no? A lo revés. Si, como unha momia, non? Parecía como... Pero vivo. E bueno, encántame a voz do fulano. O sea, defendes isto tamén musicalmente, non só... Sí, a mí me parece un temazo. Bueno, Miguel nega coa cabeza. Eu non podo co grunge, nunca gustou o grunge. É un ritmo tan lento para unha canción de grunge, parece slow burning. Slow burning grunge. Elevated rock. Sí. Pois non penso que non teño ninguna oda a Satán nesta... Na tua sección non aparece Satan. Satan. Penso que non. Na miña sí, hai un Satan aí importante. Bueno. Hai alguén enforcado, non? Parece, o flotando, feirando no ar. Nada, está ben. Sí, son imaxes inquietantes. Sí, parecen así cadros, non? Mais ben... Aí, rednecks enmascarados. Enmascarados ou... Teño unha máscara. Sí, parecía o comezo do vídeo a máscara. E nada, este plano é super amityville. Sí. Bueno, vámonos ao Yalo. Como vedes aí, letras en italiano, tal. Stay Down é a canción e o grupo é No Man, vale? Que vamos, é un grupo punk noise de Chicago, Illinois, e son 3 membros e a cantante é a ex cantante de Ringo Death Star, vale? Hostia. Nada, discografía de 4 títulos e nada, o director cree que Stephen Reid, ¿no? E o vídeo unha homenaxe irónica aos thrillers italianos Giallo dos anos 70, unha carta de amor a iconos de terror Dario Argento, Mario Bava en toda a súa gloria, colorida e trash. Filmado con un orzamento apertado, o vídeo foi posible gracias á xenerosidade da cena musical Do It Yourself de Chicago, que doou as súas localizacións para a produción, ¿no? Saen aí certos elementos, non? Sí. As luvas, o... Sí. Está collendo aí a iluminación. Hai unha máscara por aí. Sí, a verdade é que estéticamente, máis que a Argento ou Ava, parecesme un filme neoyalo que do ano pasado que se chamaba Un Cocteau dans le Corps, o Knife plus Heart, que está protagonizado por Vanessa Paradis, e estéticamente moi semellante a este. Imagino que Miguel detesta esta canción. Sí. Pues a mí que esta sí que me fai gracia. O sea, vemos que hai todo o tema que hai como unha figura sinistra mascarada que forza a protagonista, que é a cantante, a asesinar outra xente. Pero agora temos un problema, porque a cantante pues gosta dunha rapaza que acaba de coñecer nun bar. E entón, o tema sí que me mola, Entón a figura enmascarada pues quere que a mate, pero outro está de eso nada, me quedo con rapaza. E nada. Joder. Pois nada.
Pero non se vai quedar con rapaz. Pero, plot twisting. Yalo. É la mesma, unha semelga. Ela, la fine. En italiano. Aí coa dúbida, non? Se haberá máis. Sí. Aerosmith, non? Aerosmith. Sí, Aerosmith. Pois... Estás contento, non? sempre. Escollín Jenny's Got a Gun de Aerosmith polo, bueno, será un temazo, sempre encantou Aerosmith, sempre apreciei especialmente o timbre da voz de Steven Tyler, pareceme como do máis interesante, do máis do máis atractivo do rock, da historia da música, probablemente. Bueno, o vídeo de Jenny's Got a Gun dirixido por un tal David Fincher. Non sei quen é ese. Que fixo? Algo hai un Seven, un club da loita. Sí, comezou a súa carreira nos videoclips tamén. Isto conta a historia dunha rapaza que, bueno, pois abusada polo seu pai. E a rapaza termina por pegarle un tiro. Entón, o videoclip, eso fala un pouco do caso. Sé que a música, en algúns países, tiveron que cambiarlle algunha frase, porque, porque algunha frase di como que pegoulle un tiro no cerebro e tal. Bueno, pois a xente a lo mejor fan iso. Se defende polo tiro no cerebro. Sí, mandaron cambiar así un par de frases. Estou encantado aí, me parece un temazo. Tive a sorte de ver o Aerovederci aí tamén, sí. En Lisboa, que era así de despedida, non? E tal. Si, eu creo unha semana antes en Madrid os vira. Fai xa 2 anos, quizás, ou 3. Pois nada, xa están de volta, por certo, non? Sí. Eu os vi 2 veces, unha en Francia e outra en Madrid. Son estes típicos que se retiran varias veces, non? Sí, sí, pero que non duraron nin un ano igual, non? É que teñen 70 palos e levan toda a vida facendo mesmo e están enganchados. Isto máis que terror parece CSI, unha moida así, non? Claro, eu máis elexen por eso, pola historia, que é un pouco truculenta polo tema eso. Pero sí, digamos que o videoclip está enfocado máis como unha pesquisa policial, investigación, aí Jenny con eso, correndo entre os carros pola rúa e tal. Vemos un detective que é como un pouco que vai investigando o caso. O caso que xa sabemos dende o principio que Jenny tiene un arma. Xa fai un pouco spoiler, non? Sí. Eso vemos aí a Steven Tyler facer tirándose polo chan e tal. Agora con 71 anos sigue facendo igual. Sí. É unha bestia do escenario, unha máquina, todos son... Estes sempre tiveron vos vídeos musicais e tal, Sí. Facía con... Dende que comezou eso... Con Liv Tyler, a filla, vamos, con Alicia Silverstone. A Crazy. A de Crazy, a de Crane tamén. Logo hai un vídeo que mola moitísimo. Que flipas, Alicia Silverstone é a mai do cativo no sacrificio do cervo sagrado, verdade. Pasou o tempo un pouco regular, Sí. Non había ese filme. É interesante. Está curioso. Sí. Aquí estamos vendo o vídeo como comeza a estoupar a destrucción de elementos domésticos, non? Sí, probablemente causados polos disparos de Jenny. Claro, pois acaba de escribir unha cousa, escribir algo con obxectos no chan. Eso lo vemos como está como parece como que se achegan cada vez máis. Sí, entran aí os detectives, non? Moi como en Seven cando entran na... Sí, máis un rollo thriller, non? Sí, está aí medio podre. Con escuridade. Isto é antes de Seven, non? Entendemos. Sí, isto debería. Agora mesmo non podo dicir que o 89. Sí, antes.
No, dice eso, 89 do disco Pump de Aerosmith, escrita por Steven Tyler, polo cantante, polo baixista Tom Hamilton. Non sei que pasou aquí, pero se acaba de quedar isto a guardar. Nada, bueno, só vemos o pai de Jenny cun tiro no peito. Claro, realmente a canción está como repetindo moitas veces que corra, que huya, que fuxa, non? Sí, sí. Porque, claro, a ver... Porque acaba de pegar un tiro ao pai, non? Sí, o merecía, vamos, se conta como que sí que ela o fixo, pero que lisque dai. Agora vemos como que eso, como que os policías en contra, la leva cunha manta, probablemente intuimos que vai ser ensuizada. Claro, xulgada e tal. Pero hai como un certo paternalismo, protección, ¿no? Por parte da policía. Sí, en plan, como o entendo. Oi, Robert Smith. Robert Smith. Pues sí, o tema Lullaby de Cure. Bueno, banda británica formada no 76, que está en activo ainda. Eu non son especialmente seguidor de The Cure, ten así varios temazos que sí, moi clásicos, que me molan e tal, pero digamos que non coñezo en profundidade, non a súa discografía, pero este vídeo sempre me chamou a atención porque é como se vai degradando o home aí, non quere sair da cama, non? E vai tendo como certas visións a través dunha da súa habitación, non? Digamos que ve pola ventana e tal. Lullaby ou Lullaby, non sei como pronuncias eso. É como Nana. Sí, é unha canción de verso, non? Sí. Sí, bueno, a mí te conste que calquer vídeo de The Cure pareceme de terror, pero porque desde pequeno sempre me deu medo o cantante. Como ten así a cara pintada e tal, parece unha especie de Joker, non? Sí, Tim Burtoniano. Sí, sí. Sí, pues pelos aí como un pouco. Bueno, e esta de Boys Don't Cry, que aparece a silueta de él e so brillan os ollos e tal, son un medo que flip. Este tema en concreto encantanme os cambios, a composición que eleva, o que pasa que está moi alongada para meter a súa voz que apenas escoita e creo que é innecesario. Sin embargo, estas músicas que escoitamos, estes cambios, son boísimos. Bueno, eso visualmente tamén parece genial, hai como a producción, vamos, está todo moi ben, non? Digamos que pode verse así mesmo no teito, non? Así, con a maquillaxe, pois así... De todo de test de araña, non? Sí, cada vez con máis test de araña. E sabemos un pouco de que vai a canción, que... Pois a verdade non me paría a mirar a letra. Quería comentar que está dirixido por Tim Poe, que basicamente dirixiu vídeos de The Cure, ten tamén con Bowie, Queen e tal. Como filmes, vin que tiña unha curta que se chama Phone, do 93, con Linda Blair, 31 minutos, polo que mirei e tal. E logo ten The Crowd, City of Angels, que era a continuación do Corvo, do Corvo de Brandon Lee, bueno, que non estaba mal realmente. Sí, sí. Mas igual pecaba de repetitiva, non? Que aparecía como o tipo o cantante que vai sempre sen camiseta e que é moi maior que está Iggy Pop, sí, que grabou tamén con el moitos videoclips e bueno, igual eso, pecaba de repetitiva o filme, pero bueno, estaba Vincent Pérez tamén facendo de... De todos modos, de feito, bueno, é un pouco... A estética do Robert Smith é un pouco Corvo tamén, un pouco... Sí. Que non sei onde é Lin, que estaban pensando en facer un reboot aí do Corvo. Xa, pero levan anos con... Sí, aquí a mí pasaron unha chea de actores tamén que iban ser o Corvo. Eu penso que o último era o de... Como se chama? De Aquaman. Momoa. Jason Momoa? Penso que sí. Hostia. Que era... Non me pega nada, non? Non.
Bueno. Vemos como desaparece entre a cama, ¿no? Sí, finalmente, sí. Bueno, pues vamos Vamos, Robert Sala, a bailar. Que boísimo. Bueno, The Creature from the Black Leather Lagoon, que xa comeza con un parto bastante curioso. Sí. Pois... Sae medradiño, non? A criatura. Sí, que ademais parece que sae de She-Hulk. Pois nada, estamos falando de Cramps, que é unha das primeiras bandas punk de Estados Unidos. Estiveron activos entre 1974 e 2009. Mudaron varios integrantes, pero sempre repetiron o cantante Lux Interior e a muller Poison Ivy. Ben, estamos Creature from the Black Leather Lagoon, que está dirixido por Rocky Schenck, vale? E que, bueno, pues é unha parodia da criatura da lagoa, Creature from the Black Lagoon, con, bueno, engadindo aí un pouco de estética un pouco trash, ¿vale? De serie B e tal. Sí, como... A estética é maravillosa. Un pouco, como se chama? A de Rocky Horror Picture Show. Sí, Evil Dead, Killer Clowns for Outer Space. Sí. E que máis decir desto? Bueno, en 2009 desfixéronse porque o cantante morreu. Pouco máis. Bueno, sí, que Miguel odia esta canción probablemente tamén. Non molesta tanto como outras. É bueno, é bastante clásica. Vemos aí no vídeo xente rompendo cousas. Sí, destrozando unha casa e tal. Como símbolos de estatus, ¿no? E tal. A miña opinión é temazo. Digamos un vídeo con bastante carga sexual, ademais. De feito, o cantante está prácticamente nu agora. Sí, con tanga, non? Sí, e con zapatos de alza, non? E tal. É de non dixen, pero isto é de 1990, eh? Non. Sí. Bueno, hai un momento festival de destrucción que o cantante se convirte efectivamente na criatura da lagoa e fai amor con pois o en forma de auga. Así, adiantado, ¿no? Adiantouse aí. Yo prefiro esto, a forma de agua. Sí, que é moi tola tanta música como videoclip, a verdade. Esto podría estar perfectamente nos videoclips do Sabarín Club, seguramente. Bueno, se exceptuamos o sexo e tal. Claro. Pero sí ten un detalle. Podería ir perfectamente polo... Non lembro nos videoclips do Sabarín, outra cosa man armada. Un clásico. Un clásico, non? Sí, tocame a mí, claro, un clásico do Rammstein. Rammstein podría tener su propio programa porque... Non podo con cascudas. Bueno, este vídeo vemos aí como xa vimos un carro como destrozado con restos objetos no chan e vemos unha parella que está a bicarse dentro dun coche e a abrazarse como parte dunha despedida. Paranse diante dunha caseta, vemos como unha granxa ou algo así. En Rammstein eso sí que é un metal industrial así moi popular, fixeronse moi populares, incluso esta canción chegou a gañar un Grammy, que xa é moi raro que unha canción de metal extremo gañe. Si probablemente teñen moita pasta detrás por produccións e por publicidade, senón. Pero isto na época que todo Kiss que coñecía. Sí. Eso, vemos como sae do carro, como chegase a casa e entra. E vemos que dentro hai un grupo de xente. Eso,
o actor, bueno, que non é actor, é o batería do grupo, o, digamos, o principal, o actor principal. Pues este é o batería do grupo. Sí. E agora vemos como chega hacia un grupo de xente dentro desa casa, desa nave industrial, parece. E había uns homes que enmascarados que sacaron a máscara e recoñece que son os seus amigos. É todo como moi sinistro, non dá confianza, non parece como que... parece que hai un clube da loita. Sí, o Reservoir Dogs, non? Sí, é que está basado en... Está basado en Reservoir Dogs. E vemos a muller realmente está como esperando fora, está preocupada. En principio parece como un encontro mafioso no que el vai lle dar unha mochila probablemente con pasta ou con droga, porque... E vemos aí o Lindemann e o cantante que ten unha voz profundísima, é unha máquina. Está dicíndolle du has mes. E vemos como golpea, polo menos golpea a alguén. Esto de du has e tal, entendemos que é alemán, non? Sí. Tites ou algo así, pero como xogan moito co significado das palabras, creo que significan máis lugares de alguna cousa. Vale. Entón, difícil saber a que se refiren, non? Está a versión aquela de tu hamster. O hamster vola mal. E agora vemos como hai un home ou que parece unha figura de alguén está vendo, non? Sí. Non sabemos moi ben, estamos tíos mirándose en contemplacións. E vemos agora que saen os mafiosos, pero non sae o prota. Pero sí que sae o prota. O que pasa é que, claro, a muller xa pensaba que había palmado, porque vemos como a muller acaba de chorar. Pero cando sae o marido pasa de largo, e cando mira o reloxo plano Robert Rodríguez aí. Estou para o coche, é dicir, probablemente no carro había unha bomba que estaba programada por lo reloxo para matar a muller. É máis thriller, non? Bueno, ten unha cascuda aí. The Last in Line. Bueno, vídeo mitiquísimo. Dio foi unha banda fundada por Ronnie James Dio no 82 tras sair de Black Sabbath. E nada, morreu de cancro no 2010. Bueno, o vídeo comeza con un rapaz, ¿no?, que está en servicio de reparto e tal, que é o rapaz de Viaxeiros, sería aquela que viaxaba con outro tipo no tempo para arreglar erros do pasado e tal. E nada, pois mete nun elevador e o elevador non me soa nada este elevador cae. Sí, chega o que parece pois o inferno, non? Eu a Dio teño un especial cariño, recordo perfectamente o día que me enterei cando palmou fai 10 anos xa. Doeume moitísimo porque considero un dos mellores cantantes de sempre, de un bozarrón, e todo o que fixo sempre foi boísimo. É unha das voces máis autorizadas do metal de sempre. Aí me flipa a súa sexualidade corporal, como... Bueno, sí, é un señor moi baixinho. Ademais do vozarrón, non? Sí. Bueno, vemos que o que parece este inferno, non? Pois hai como xente conectada a videoxogos, non? Que se perden, pois reciben como descargas e tal, e hai como unha sociedade no que hai xente oprimida por unha especie de sociedade superior, non? Sí, nesta época no guitarrista de Dio era Vivian Campbell, que estivo en proxectos como Twisted Sister, bueno, en varios máis. Claro, sempre estivo caracterizado por rodearse de moi bons, sempre. De feito, claro, é boísimo, non? Que está aí o guitarrista conectado directamente aos cerebros da xente.
E, bueno, o director é Don Coscarelli, que... O que de... coñeces, sí. seguro. Bubajotep, as 4 de Fantasma, Sí. ten de Beastmaster tamén, ten un Masters of Horror aí, 2005. Sí, sí. A última que fixo Johnny Dice at the End, que non me molou nada. E que non me acabo de convencer o Coscarelli. Pero sí, o vídeo está guai, rollo medio Metrópolis, non? E tal. Sí, non, aí en plan 1984, os 2 minutos do odio, non? Está moi oitenteiro, moi... ten ese... Con cyborgs e todo, non? Se aí o colle un polo pescozo, non? E nada, arrinca aí uns tubiños como se fose Bane nas de Batman e recibe a axuda de Dio con unha especie de sable láser, non? Sí, un taser, bueno, un taser, algo que da electricidade. Me encanta agora Dio aquí, que como... Bueno, pues da igual, sigo sendo un rebelde vacilón, non? Pues me trincache despois e o rapaz consigue volver cara arriba, non? Bueno, agora vos ides cagar en todo, porque me toca a min, e neste caso vámonos ao satanismo sensu estricto, ¿vale? Twin Temple, Sex Magic, ¿vale? O sea, comeza cunha muller despida cunha cabeza de... Sí, sí. Nada, para entendernos, Twin Temple é un grupo de tipo... non sei como se chama este... Bueno, de tipo soul ou música destas de 50, 60, ¿no? Sí. Pero satanista, ¿no? O sea, maravilloso. Os integrantes pues, son satanistas. Si non entendí mal, está conformado por Alexandra James e Zachary James, ¿vale? E bueno, o que di Alexandra, por que non podes amar Roy Orbison e saudar Satán ao mesmo tempo, non? O satanismo foi relegado á escena do metal por tanto tempo, mas non somos satanistas, ouvimos The Platters e Buddy Holly, sabes? Nos amamos o metal tamén, mas iso é un reflexo de quen somos como persoas. Sí, perfecto. Sí, sí. O sea, non me parece moito máis agradable esta canción que as outras. Que as outras que puxe que outras en especial. Pues joder, pues pensaba que te ibas queixar máis, non? O máis... O máis, digamos, diferente ao metal, non? Pero é que non é porque a min gustame o metal o que xa non sei moito, non? É que gustan diferentes cousas, entre elas o metal. Isto está ben, pero o grunge non o soporto, o hip hop pareceme un cáncer. Hostia. Durísimas declaracións. O indie é o peor do mundo. Etcétera. Pues te esperan unhas cuantas, eu creo. Bueno, todo isto por comentar un pouco, non estou moi seguro, creo que ao final sabe quen dirixe o vídeo. En calquer caso saen pues eso, dos actores e todo con imaxinería do satanismo. Ritual, ¿no? Son satanistas de verdade, son da igrexa esta de Satán de Anton LaVey. De Anton LaVey. Que sí, penso que sí. Estes que en realidade son máis un rollo de provocación, ¿no? Sí, que escribiu unha biblia satánica. Sí. Pues nada, son imaxinería satánica, cabezas de carneiro, xente espida, cabeiras, serpes... Genial o discurso, ¿no? Pues claro que sí. Soul satánico, jazz satánico... Que pasa? Non podes ser satanista, xa non te pode molar o soul, ¿no? Pues... Y nada, eso. La verdad que el vídeo está solillo. Vemos desnudos. Y digamos que a caleta está un pouco puesto ao servicio da causa de Satan, claro. Sí, pues está guai tamén. E o vídeo. Todo isto teño que agradecer a unha amiga, Carla, que foi a que me ensinou, a que me mostrou isto.
Pero non tiña moi claro que meter na lista e dixo, vete isto. Pois total acerto. Grande descubrimento. Sí, está ben. Non aparece o director, non? Pois agora imos ver un clasicazo que era Play With Madness dos Iron Maiden. Vemos no vídeo, bueno, non sei que dicir dos Maiden, unha dos grandes clásicos do heavy metal, un dos inventores prácticamente do heavy metal. No vídeo vemos a un bello, un pobre Graham Chapman antes de palmar, que é o profesor como duns rapaces que están facendo un dibuixo de arquitectura dunhas estructuras. Está aí como un profe cabrón intentando corrixindo de malos modos. Chega un rapaz que debuxou unha cabeira aí pero que Eddie, que é a mascota dos Maiden, pero que está metido nun debuxo que claramente ten talento o rapaz para joder, para que está facendo ainda así, porque está dibuixando cosas reais. É censurado polo mestre. Entonces, o vemos mirando a revista esta mocidade que só gustan de melenudos, sí. Non la vai, o profesor cae a un pozo enorme, ten o seu propio descenso dos infernos. Pois eu tiña pensado meter outra de Maiden, tiña aí o problema de cal meter, a verdade é cando terei que ibas meter esta, foi perfecto, non? Que guai. Tiña pensado igual a de 666 por o tema do mixtape e tal, pero aquí vemos elección. Como a revista convertese de repente nun antorcha, un facho. E vai por unhas grutas, unha cova subterránea. O profe como eso, ve como xente desfilando como se fose unha misa negra. O Eddie da revista chiscalle un ollo, sí. Ela agora chega a unha especie de sala donde hai o alumno hai como totalmente quedo. E sabemos da letra, tamén do rollo Satan ou... Sí, digamos que como non vai de moito, e como neso Play With Madness, en plan podo bailar para Tolemia, xogar, vamos, e non di moito máis alá, non conta a historia de... O sea, non hai unha referencia directa, non? Se agora vemos eso, nesta sala con objetos antigos e tal, vemos unha tele onde aparecen os Maiden con telas de araña, e vemos como o profe queda tamén rodeado de telas, sí. Queda aí atrapado polo musicón. Agora está reflexionando, realmente os rapaces non escoitan unha música tan ruin, non? Está sentindo cousas. Este xente pillei un pouco de manía porque o meu irmão escoitaba todo o tempo e acabei un pouco aborrecendo. Bueno, eu agradezo ao meu irmán que os escoitaba todo o tempo. De feito tiña a habitación chea de pósters das portadas dos discos de Maiden, que eran auténticas obras de arte, ¿no? Sí, sempre destacaron pola arte, por todos os dibuixos, tamén polos vídeos. Eu tive a oportunidade de velos en directo, son máquinas tamén, son boísimos. Bueno, pois continuamos con The Death Set, They Come Together. Son un grupo australiano de Sydney, con raíces no punk rock. Pouco máis coñezo deles, que trasladáronse aos Estados Unidos e tal. Bueno, coñecín este vídeo por un amigo e tal. Isto me parece un futuro. Sí, claro, o comezo é como el regreso ao futuro. E bueno, é unha mistura moi tola de animación, iconos da cultura popular, e o propio cantante, non? Todo rollo así, tipo Beastie Boys, ¿no? Sí, totalmente. Miguel da Cinta así como... Non está mal isto, ben? Hostia, eu pensaba que ias ser máis hater, ao final.
vemos que a rúa está tomada por todo Por tipo iconos, de... ¿no? A nave de Star Star Trek. Trek, Simpson, ¿no? O un millón de referencias para... Sí, para decirlas todas, a verdade. No, está curioso. Xa moito a referencias oitenteiras, Que sabemos da letra e tal de Come Together? Pois a verdade non me parei moito a mirar a letra tampouco. Pues como hai moita destrucción pola cidade. Aí está a referencia, non? Tamén, Hostia, Street Fighter 2. Super Mario, ardendo. digamos que todo vai a máis. Mira, Referencia Troll a 2. Oh my god. Sí, igual podía chegar A TAT de Star Wars. ese momento podía pasar por mal de ollo de Troll 2 e tal. Sí, non? Unha dupla Troll 2 verótica. Nada, o rapaz aí, digamos que volve ou non a súa cama. E nada, o director Guillermo aquí... Panariello. Sí, básicamente ten así un par de vídeos, digamos así, artísticos, non? Penso que ten en Vimeo así varios que subiu. Tampouco profundicei moito, igual Vale. estou mentindo como... No, está curioso, está divertido. Sí. Que cal é a seguinte? A seguinte é, bueno, é unha colaboración entre Massive Attack e The Young Fathers, ¿no? Para entendernos, Massive Attack é unha banda electrónica de Bristol que bueno, se fundou en 1988, e Young Fathers, unha banda indie de Edimburgo que se formou en 2008. Miguel se está negando coa cabeza. A mí, mola. A mí, eu Sí. gosto. Bueno, pues este videoclip está dirixido por Ringan Ledwich e interpretado por Rosamund Pike, a quen probablemente lembren de Gone Girl, ¿no? Bueno, en realidad estamos diante dunha mistura entre dous filmes super pedantes, un de Don Coscarelli de 1979, Fantasma, xa veredes por qué, Curioso. e outro de Possession de Andrei Zulawski, que falamos del outro día, que non vira de su filme. Con paciencia, esa é Sam Neill e a tipa esta, non vai ser, bueno, ten unha escena moi famosa nun metro, e entón isto, misturan a escena do metro de Possession con unha bola misteriosa que paira como un fantasma, ¿no? E nada, pues curiosidades de esto. Está rodada na parada de metro de Joe Stromer, ¿no? Eu non sei se será a propósito por facer unha especie de homenaxe, ¿no? E nada. Pero para eso podían non poñer a música total. Sí, bueno, agora a ver, temos a actriz principal que encontra na parada de metro, encontra esta bola misteriosa e se ve como unha louca e Isabella Gianni, ¿vale? É de Possession. E nada, pues esta dalle moita gracia a bola, pero espérate que a bola se vai ocupar dela. Tachán. Nada, así como que lle fai unha PCR. Sí, un pouco bestia, e escanea os ollos e agora controla, Hostia, ¿no? vale. Mentalmente. E entón se golpea contra a parede como facía Isabella Gianni en Possession, ¿no? Que guai. É como que a bola está a darle unha paliza pero sen tocada. Sí. Pois nesta de Possession na escena do metro hai un grande debate de se Isabella Gianni fai un papelón ou fai unha cousa horrible. Eu estou por horrible. Sí. Pois aquí a sexualidade, a corporalidade que ten. Sí. Sí. É moi boa, é complicado facer esos movimentos. Sí, sobre todo porque supoño que ela non ve a bola tampouco, ¿no? Claro, seguro, non? Non sei.
Debe ser digital, así, ¿no? Sí, o un fío colgado. Claro, no creo, colgado de onde. Sí, no, ten que ser digital, ¿no? Pero sí que es posibilidade corporal. Sí, é todo un exercicio de danza. Bueno, de Gone Girl hacía un papel curioso, ¿no? Sí. Está moi ben. A fai como bailar, parece, ¿no? Eso decir. Pois, se procurades Xenómetro Possession, vai sair unha cosa parecida, pero sin bola. Non sei, tiña apuntado aquí alguna cosa máis. Non, a música non aporta nada. Máis ambiental, sí. Pero bueno, está moi ben. Si que máis como un acompañamento ao vídeo que unha música de por sí. Que penso que son a versión oposta a mí entrame prácticamente calquer cousa, non? Sí. Quero dicir, dentro de cada, por exemplo, non? Si que no indio mellor, como é como máis de fácil acceso, máis popular, tes que meterte máis na merda, non? Que hai moitísima. Pero vamos, ou o pop, non? E tal, ao final sempre hai algún grupo original ou non sei. En realidad non son especialmente fan de Massive Attack e tal, non é un meu rollo, ¿no? Pero este vídeo pasaron porque detesto tanto Fantasma como Possession, ¿no? Entón un amigo viu-mo en plan, mira que gracia te vai facer, e en realidad o vídeo está moi ben, sí. O vídeo está curioso, unha idea moi simple e ya está. Hostia, interesante, sí. Redneck. Pois este é un vídeo de Lamb of God, que é un grupo yankee de metal. É a historia deste vídeo que vemos é un grupo de metal. É unha familia moi puritana. Sí, é serio. Que van a celebrar o aniversario da nena e miran nun periódico para contratar uns músicos para o seu aniversario. E miran no periódico Lamb of God, Cordeiro de Deus. Entón pensan unha banda cristiana, que é unha banda cristiana. Vale, e xa levan gogós e levan... Sí, é unha banda de metal con eso, son todas macarras, algúns aspectos bastante terribles. Sí. E vemos como comezan a asustarse. En plan, chamaches a Lamb of God, pois aquí estamos. Aí, que macarra. Buah, que complicado me parece. O de cantar así, xa. Bueno, aquí temos un especialista neso, ¿no? Sí, eso entrenase. Eu tamén o vía imposible, pero bueno, levo xa uns anos rulei por aí en varios proxectos, estive en un par de grupos coñecidos de Coruña, Arsian, Ruthless, agora estou en Ripsaw, e tamén tive un grupo de versións de Sepultura. E si, eso, cos anos isto adestrase. Sí. E nada, vemos aquí como no vídeo como fan diferentes perrerías, como invaden a festa infantil, en plan mal educados a todos. Sí, pero os cativos parecen que están contentos, ¿no? E vemos como montan un escenario aí va todo hecho de fume o tal, non sei por qué, dentro do bus. Si, isto é máis porque non por cariño que teño o vídeo que faime moita gracia de recordame os tempos cando ia ao Sam Rock a beber calimochas os tempos en que me contrataban para actuar en espectáculos infantiles, ¿no? Bueno, esa historia parece moi divertida. Bueno, dando unha hostia aí o payaso da festa. Os nenos asustados, marchando.
Pero teño unha hostia en plan, pero... De que vas, payaso? Payasos, quita. Vale, típico gag de comedia slapstick, sabes, de alguén que acaba coa cara nunha tarta. Sí, pero a Cativa en concreto sí que lle mola o metal. Quedouse como aí prendada polo espectáculo. Que sabemos algo da letra, non? Non. Eu xa digo, este era foi máis así. Maior redneck. Sí, porán a parir a familias cristianas nacionalistas. Bueno, eso nunca está de máis. Sí, nunca está de máis. Bueno, un grupo que tampouco nunca os seguí moitísimo, é como un metal un pouco procesado demais para o meu gusto, pero bueno, é demasiado revisionista, non? Non é metal ortodoxo. Claro. Bueno, interesante. Non? The Greeks. Sí, pois eu esta é da que menos información teño. Non sei quen é o director ou directora, non teño ni idea. O grupo chamase Ace Tropical, son de Londres. Están en activo en 2014. Bueno, este vídeo mestura imaxe real con animación, ¿no? Digamos que hai uns nenos xogando a guerra. Bueno, acaba sendo con pues bastante momentos bastante salvaxes e tal. Pues ha visto na animación e imaxe real. Vale, e como se as consecuencias, como se tivesen consecuencias reais, non? Nada, vemos que están aí nun bo barrio, non? As casiñas, cosas de xardín e tal, están con hostia, pistolas de xoguete, non? Ou de auga e tal. Mas claro, a animación fai outro efecto, non? Que lle quita un pouco de peso e tal. E están facendo, bueno, están facendo con droga. Un laboratorio e tal. Co quimicefa. E van a negociar aí a droga co mafioso de turno. Eu digo, pero que puta merda é isto? Una pocolla, o vídeo. Sí, está bien. E nada, digamos que a animación o que fai é o efecto do sangue, ¿no? E tal, ¿no? E dos disparos. E quitalle ferro a que estén destripando nenos, ¿no? Ou volando os sesos e tal. Hai un par de momentos no vídeo que ves que se están rindo mentres rodan e tal, ¿no? Realmente o deberon de pasar espectacular. Sí, eso es cativo, seguro. Sí. Acaban de fusilar un bolsillo de peluche. E nada, aquí preparando explosivos. Explosivo con plastilina. A verdade é que é bastante bestia, pero claro, como é con animación, non quítalle moito gasto. Bueno, electrocutando a un, ¿no? Aire de soplete para outro. Facendo de fundamentalistas islámicos e tal. Decapitando a outro rapaz, bueno, a típica pausa para comer. Sabemos a letra un pouco de que vai e tal, ou nada. Xa vos digo, é o vídeo do que menos información. De todos modos, que é un pouco así como parodia do que receben, ¿no? Os inputs que receben as criaturas. Se me chama a atención eso por as imaxes de alto impacto con cativos e apresúrense a comer para continuar a batalla, ¿no? Hostia, mira como Telebrae, ¿no? Sí. Está guay, está simpático. Vale, plano Robert Rodríguez. Exacto. Muy bien, joder, pues chegamos ao final, Esto, mira que pensaba que ia ser un pouco máis longo. Pois vamos con Parcells, vale? Que é unha banda, sinto, Miguel, electropop, formada en Byron Bay, Australia, mas sediada en Berlín, ¿no? Foi formada en 2014.
Este vídeo musical é dirixido por Benjamin Houdeshil, e está protagonizado por Mila Jovovich, O quinto elemento. sí, a todas as de Resident Evil e tal, e Karsten Norgard, que ainda non saiu. Nada que dicir deste vídeo. Está inspirado en The Strangers de Brian Bettino, penso que é o director. The Strangers, sabedes, non? Este que Si non habín, pero sei, coñezo. é un home invasion, basicamente. Digamos que o produtor de Strangers gostou tanto deste videoclip que lle propuxo ao director do videoclip leválo a longametraxe, non? E Mila Jovovich dixo, sí, eu quero aparecer aí, non? Non teño máis información, Isto foi en 2018, tendo en conta que 2020 foi como foi. Pode, xa na tempo. E nada, basicamente todo o inicio é moi parecido a The Strangers. Temos un matrimonio aborrecido, xa como plena decadencia, non? Que era un pouco o papel que facía Liv Tyler e tal en The Strangers, non? Vemos de fondo que hai figuras extrañas que son o propio grupo de música, non? Música. Bueno, Miguel, só quedan 5 minutos, non? E, bueno, porque non viste as pintas dos integrantes ¿Ves? Todos son en segundo plano, aparecen central. É como The Strangers, é igual. O que pasa é que este ten a gracia que ten un plot twist tamén, non? E nada, sí, a música non mata, para que vamos, pero non somos enganar. Estamos, tal vez, ante a canción que máis detestes, Miguel. Tal vez. Bueno, resulta que agora é cando se dá a revelación, cando a personaxe interpretada por Mila Jovovich dá conta de que hai xente asediando a casa. Que menudo casoplón aí, ponte a pechar todo. E que parece a Mila Jovovich en un vídeo musical non debe ser barato tampouco, Podes intentalo aí cando facades un vídeo musical Lipso e tal, chamamos a Mila Jovovich e tal, dirixo eu. Ben, se alguén o produce está diante. Nada, están dentro da casa, home invasion de manual, están armados, ¿no? O sea, de feito hai un contraste moi grande entre, digamos, a natureza da música e a das imaxes, Total. Jean Pesquer. Moi ben. Que toda esa calma, sí. Saltar por los aires. Es como acolchelan ao marido do matrimonio, que xa estaba cantadísimo que ia palmar. Nada, e non ten batería, non pode chamar polo telemóvel, típica situación de terror. Se ela sai correndo, métese no garaxe. Que non veo de Strangers? Non viste tú Strangers? Eu tampouco. Tampouco? Se calé, pero non... Si, se calé esa historia e tal. Hostia, a segunda parte é moi louca, teño pendente. Moi louca. A mí, te crees, me impresionou demasiado, porque é un filme que a xente ve, vamos, e que lle encanta e tal. Pero atención, porque agora... non, vai demorar un pouco, Si, xa imagino que... Se te imaginas o que... Bueno, claro, que non hai moitas máis posibilidades, E nada, temos que foi asaltada dentro do carro e agora é arrastrada xunto do marido dentro da casa, ¿no? Por estas figuras, ¿no?
que están moi ben vestidas e tal, e levan como unha especie de máscara pintada. Con musiquiñas indie pop e tal. Moi ben como volve a música pouco a pouco. Sí, sí. Que volve en ese punto no salón. Sí, é como unha música que te podes encontrar cando entras nun ascensor. Que crueldade. Pois non, aí temos que cortan o pescozo. Pero ten un matiz esta. Esto non Pensaba que remataba xa. Non contabades con isto, ¡Tachán! ¡Hala! ¡Qué sorpresa! A asasina era Mila Jovovich, que é a mesma que se fire no pescozo e quen se liga. sei, unhas bridas aí. Bueno, pois ela quere facer ese papel na longa metraxe que o produtor de Estrellas quere facer. E con isto chegamos ao final do mixtape 666 a mal de ollo. Foi máis rápido do que pensaba que isto ia... Isto vamos unha hora e media, Sí, porque realmente, claro, non facer cortes. Sí, que senón chegamos aquí as 3 horas. Pois nada, títulos de crédito e, bueno, valoracións. Esta primeira selección volumen 1 de... moi interesantes en xeral, la verdade. Sí. Independientemente os vídeos en xeral molan. Foi quizáis o programa máis duro para ti, Miguel. No, encanta. Depois de Killer Clown for Nautos, Space tiñalo ben merecido. No, eu disfrutei moitísimo dos vídeos, as cancións. Tamén me encanta criticar a música. Tamén o paso ben. Sí. Bueno, sí, dos que vimos e tal, cual destacarías así como a nivel de... Pois a mí impactoume bastante de os nenos cos facendo como roles de mafiosos e tal. Sí, está moi simpático. Sí. Sí, no momento que están coa droga. Sí, vais un pouco caer droga. Sacrificios así, rollo religiosos, digamos. Sí, está moi simpático. Sí, eu destacaría eso tamén, eu creo. Bueno, Iron Maiden tamén está simpático. Sí. A mí, o primeiro que puxeches ti, Miguel, que era... o Father, o Satan, a fotografía era... Sí, por eso eu, claro, podería pillar un montón deste tipo de videoclips da metal extremo, que moitos son moi parecidos, pero bueno, decanteime por facer variedade. Sí. Algún que porque me mola, algún porque teña unha historia así un pouco máis guai, e outro porque sí. Moi ben. Eu non sei, se hai un volumen 2 sinto, pero teño un que ten rap e cascudas e debo pasar genial, que nada, así queda o semi-spoiler. Eu eso, decidíme por un hash de Rammstein, a pesar de que Rammstein é un grupo que produce uns videoclips pero boísimos, con moitísima pasta detrás. Eles danlle moita importancia ao espectáculo. Nos seus concertos tamén ves como o cantante Lindemann que va cunhas ases gigantes metálicas aí camiñando, ou con cousas con lumes, sabes? No, un directo non con lanzachamas, non? Un caldeiro con peña dentro, por riba do público, non? El colle unha balsa hinchable e a pon en riba do público das mans e vai dentro da balsa por enriba da xente. Facendo body surfing, non? A xente vai pasando a barca con... Que non xa non queda eso agora, pensar neso en tempos de COVID, de en plan tanta xente xunta e tal. Meca. Vale.
Bueno, onte estaban 5.000 no concerto de Rafael. Claro, no... sí. Non, pero se non son xoves non conta. Claro. Claro. Pois ninguén vai destacar os xalos que trouxe. Sí. Bueno, eu nada hater, de feito, genial a selección musical. Quedo co tema satánico, pero Soul. Pero soul. O vídeo está bastante ben. Me encanta a idea, non? Esa de por que non se pode facer e tal. Sí. E ademais que, vamos, o soul pois entra bastante ben. Sí, o xénero creo que é doo-wop, unha moi así, Sí, eso é como moi setenteiro, moi como antigo, como unha variante posterior do rock and roll. Sí. Bueno, pues habrá que ir pensando entón un volumen 2 porque, bueno, O sea, a min sobome a pouco. sí. Foi rápido isto, sí. Bueno, pues os parece facemos outra pausa musical e vamos ao último bloco. Ben. No es que me emocione otro amanecer, es que es el primero en que me vienes a ver. Es que yo ya no quiero verlo sola otra vez, es que sola no tiene gracia ni placer. 1, 2, 3 y... Cuando tus ojos se fijan en mí, tú miras en tu presencia y te miro, no puedo parar de reír, porque sé que es un beso, aquello, pídeme lo que quieras y diré que sí, pido una tontería pero nunca, no me faltes nunca, yo tengo derecho a ser feliz, no te vayas lejos, lejos es muy lejos para mí, ¿dónde vas? Volverás, dime que me llevarás, quiéreme, bésame, déjame tu huella de amanecer, desde que estás cerca me siento mejor, desde que te conozco soy mucho mejor, sé que puedo amarte todavía mejor, pero que me ayudes con la investigación, si me caigo al suelo ya no siento el dolor, si te beso y bebo no distingo el sabor, no me faltes nunca, yo tengo derecho a ser feliz, no te vayas lejos, lejos es muy lejos para mí, ¿dónde vas? Volverás, dime que me llevarás, quiéreme, bésame, déjame tu huella de amanecer. Cuando tus ojos se fijan en mí, móvil aventura sin salida, te miro no puedo parar de reír, porque sé que es un beso, aquello, pídeme lo que quieras, yo diré que sí, es una tontería pero nunca, no me faltes nunca, yo tengo derecho a ser feliz, no te vayas lejos, lejos es muy lejos para mí, ¿dónde vas? Volverás, dime que me llevarás, quiéreme, bésame, déjame tu huella de amanecer. Bom, regresamos para este terceiro bloco do programa, do capítulo 9 da segunda temporada de Mal de Ollo. Normalmente aquí facemos comentarios do que vimos esta semana e tal, pero hoxe, bueno, sendo especial e tendo traídos todos bueno, pues varias produtos tal, vamos a saltarnos isto e vamos a falar directamente de que nos espera no capítulo 10 da segunda temporada. Ajá, é que imos falar. Pois, a ver, para todo o mundo Como é o Nadal en Serbia, quizás. Vamos a esperar un pouco para eso. Oficialmente para todo o mundo este podcast naceu en 10 de xaneiro de 2019, sí. No, de 2020, deste ano.
pero realmente nos quedamos antes. O sea, Sí. a nosa escolla de Black Christmas era basicamente porque gravamos por volta do Nadal. E entón, basicamente para nós sí que é o noso primeiro aniversario, e entón vamos volver ás orixens, non? Si un programa por completo con Churi, que recordo por Sí, primeiro. verdade que cheguei así a metade ou máis. Entón imos falar do Black Christmas, pero a versión máis actualizada. Bueno, unha das versións máis actualizadas. Vou mirar de que época é, pero... Porque ten 3 versións, non? Sí, ten 3 e... Claro, aquí o problema é que ao ver esta nos vai obligar o próximo ano a ver a terceira, non? O sea, para entendernos, hai 2 remakes, non? Un de 2006 e outro de 2019. Nos vamos ver o de 2006. Se queres neste especial da semana que ven, podes ter un mini apartado na que destroces a terceira. E xa nos quitamos isto, non? Pues, nos enfrentamos abertamente a Black Christmas en 2021, no Natal de 2021, e falamos dela e a deixamos no lugar que merece. Pero non, vamos ver digamos o remake one, ¿no? O de 2006, que, bueno, con matices, es que pues, non vos esperedes ver Casablanca ni tal, Black Christmas, dirixido por Glenn Morgan e, bueno, toda unha serie de actrices entre as que están Mary Elizabeth Winstead, que é a filla de Bruce Willis o Teo Cruz, non? É o meu creo, sí, amo. E nada, o sea, que saibades que ten un 3,5 en Phil Affinity, estou vendo agora. Pero bueno, o produtor creo que estaba envolvido na produción, pois, Bob Clark, incluso, que é o realizador do original. Bueno, sobre o original teño que dicir que según fomos facendo programas, non? E fun aprendendo máis e tal, cando me lembro dela, cada vez teño máis aprecio. Sí, a verdade é que a min molaron moitísimo. Sí, a verdade que que sí, que está moi guai, aparte de adiante. A señora esa que bebía, que te... Sí, Miss Mac, ¿no? Sí, Miss Mac. Que grande. Bueno, pues entón deixamos Black Christmas 2019 para o Natal de 2021, que, para entendernos, ten un 2,9 Phil Affinity, vale? E bueno, demasiado, me parece, ¿no? Que bueno, que xa nos cagaremos en todo, ¿no? E nada máis por unha miña parte. Perfecto, entón vémonos para a semana que ven. Bueno, felices festas. Boas festas a todos. Obrigado, Sr. Galloso. Comentade cousas en Twitter, en Instagram, en Facebook, en iVoox, en maldeollo.agora.gal. Pronunciade os maldeollers, eso, bo Nadal. E vamos a seguinte. Veña. Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.